Fundación Laxeiro. A Illa Coelleira. Rectoral de Cobres. La Alquería Mudéjar. Luis Alcántara. Posada del Mar. Recadando a cultura oral. A Fundación Laxeiro, instalada na Casa das Artes de Vigo, fundada legalmente no 1999, constitúe un referente para afondar na obra do prestixioso pintor galego. O obxectivo fundamental da Fundación Laxeiro, que foi asinada por min como alcalde e o artista no ano 93, é, primeiro, recordar a figura deste grande pintor que tuvo o arte galego no século XX. Segundo, promover novos valores. Somos a única fundación que ten becas para novos pintores, en concreto para artistas que estudian na Facultade de Belas Artes de Pontevedra. E, en terceiro lugar, traer as grandes correntes do arte contemporáneo internacional ao coñecemento do público galego. A actual sede conta cunha sala permanente dividida en 5 salas nas que se resume a traxectoria plástica de Laxeiro. Debido á súa incesante capacidade creativa, moitas son as obras en catalogar deste pintor, un descoñecemento que a Fundación tenta remediar. Debuxante exquisito e posuidor dunha inquietude incansable pola innovación plástica, Laxeiro é un referente único da arte contemporánea galega. A figura de Laxeiro temos que entendela como un dos renovadores da pintura da arte en Galicia. Laxeiro consigue, mantendo o respeto polas raíces galegas, introducir as grandes correntes pictóricas no arte galego. E, como se pode ver nesta sala, pois ten as influencias dende o expresionismo abstracto, astrofigurismo, etc. A súa vida é a evolución dos grandes movimentos pictóricos do século XX e el os introduce cas raíces galegas. Foi nos anos 70 cando Laxeiro volva a España, logo do seu periplo en Arxentina. Unha sala acolle algunhas das súas obras desta etapa. O artista maniféstase a través de berros de cores nunha persoal orde e coherencia de trazos. Por un lado, temos xa realizadas 15 exposicións en distintas cidades de Galicia, unha exposición na Habana e outra que imos facer en Lisboa, dando a coñecer a obra do maestro. Pero na sala temporal teñen pasado os millores pintores e fotógrafos da arte en Galicia contemporánea e tamén cada ano traemos a un grande artista. Por exemplo, César Galicia foi o noso artista invitado no primeiro ano e agora está, vamos a rematar con un grande éxito, a exposición de Pen dos novos salvaxes alemáns. De tal xeito que a Fundación Laxeiro é unha plataforma de lanzamento dos novos valores galegos e de introducción en Galicia dos novos valores do arte contemporáneo, fundamentalmente europeo e español. Na sala temporal, autores consagrados da arte mundial expoñen algunhas das súas pezas. É o caso do alemán Penck, coa súa peculiar linguaxe postpublicitaria cargada de simbolismo e de certa crítica social. O recoñecemento internacional de Laxeiro medra co tempo. Falar de pintores que deixaron pegada de seu é falar de Laxeiro. A Mariña luguesa ofrece ao visitante lugares de espléndida beleza como a Ría do Barqueiro, quizáis un magnífico contorno para explorar. Din do Barqueiro que é unha das máis fermosas vilas do Cantábrico. Xorde sobre empinadas ladeiras e intégrase no medio. Dende aquí preparamos o desembarco na Coelleira. A illa, nun dos extremos da ría, é a protagonista dos nosos desexos inmediatos. Pero antes achegámonos, seguindo o límite da costa, ao acantilado das Laxes. A 3 millas emerxe a Illa Coelleira. Esta a ser o noso destino. A illa, que fora abandonada polo ser humano, atráenos coa forza do descoñecido e parece ser orixe de escuros segredos. Con desexos de aventura, partimos do porto do Barqueiro.
Achegándonos á illa Coelleira, divisas a muller mariña. Curiosa forma na rocha que marca o único acceso á illa, as escaleiras do Liñeiro. Por toda a illa atópanse indicios da presencia dos coellos, animais que lle dan nome. Apenas quedan restos dun mosteiro de templarios. Os monxes foran degolados unha fatídica noite e mesmo o torreiro abandonou o lugar, así que son escasos os vestixios da presencia humana neste territorio. A illa ofrece magníficas vistas sobre a ría e a natureza amósase con toda a súa forza. Alí decatámonos de como as nosas arelas aínda non se cumpriron na súa totalidade. Nunha incursión polos fondos mariños tamén descubrimos rastros do pasado. Un mundo sorprendente aparece ante os nosos ollos. O mar transformou o esqueleto da nave que descansa nas profundidades, e as criaturas mariñas fanse donas do medio, reclamando os seus dominios. A ría do Barqueiro segue a ser acolledora para o mundo natural, constituindo un auténtico refuxio para moitas especies. Seguindo o perfil da costa, albíscase Bares. A pequena localidade garda un magnífico tesouro, o impresionante Coído, o máis antigo de Europa e anterior á romanización. No límite da ría atópase o cabo de Estaca de Bares, e dende este extremo o poderoso faro alcanza a iluminar ata 35 millas de distancia. É aquí onde se unen as augas do mar Cantábrico e do Océano Atlántico. O parque eólico xorde aproveitando a confluencia dos poderosos ventos. Dende a praia albíscase a illa Coelleira, un espacio natural inalterado na súa beleza e protexido polo seu misterio. San Adrián de Cobres está no fondo da ría de Vigo. A casa rectoral desta parroquia é unha construción do século XVIII que, gracias á iniciativa privada e a unha concesión do arcebispado no ano 2001, se transformou nun aloxamento coa categoría de hotel monumento. A rectoral de Cobres ten un gran valor como conxunto histórico, característica común dos hotéis monumento. Un bo exemplo é a Paneira, un antigo almacén de gran contigua á casa. As súas impresionantes dimensións permitiron aproveitala como un espacio máis do hotel. A Paneira é un dos edificios que compoñen o conxunto de San Adrián de Cobres, da Casa Rectoral de San Adrián de Cobres, un edificio de pedra do ano 1772, dunha estrutura moi bela, que nós queremos dedicar a, para facer convencións, seminarios, ou outro tipo de exposicións, de pintura, o que sexa. Ten unha capacidade para máis ou menos 60-70 persoas, podes facer tamén concertos, moitas cosas. É un edificio moi belo. A rehabilitación da casa mantivo tanto os muros externos como os internos, reducindo a capacidade de aloxamento a 8 habitacións, 4 delas especiais e unha adaptada para discapacitados. A planta baixa da casa reservouse a espacios comúns que podemos atopar en xeneroso número e folgada amplitude. Así, unha antiga adega transformouse nun enxebre bar para os clientes. A biblioteca conta cun cumprido fondo de volumes en varios idiomas. E unha cheminea dá calor á cociña e ao salón dos almorzos.
A nosa idea foi de restaurar esta casona, esta casa facendo un lugar moi acolledor. Intentamos que o sea o máis acolledor posible e que todos os nosos clientes síntese como amigos. Respetando naturalmente toda a estrutura, que é unha moi bela, e tamén dándolle un aire moi sinxelo á decoración que non resulte nada pesada. O trato familiar dispensado polo matrimonio que a rexenta achega a Rectoral de Cobres máis a unha casa de turismo rural ca un hotel. Ambos os dous xeitos de entender a hostalería fúndense neste aloxamento de innegable personalidade. No corazón de Pontevedra, la Alquería Mudéjar formula unha proposta orixinal para calquera hora do día. Baseada na cociña galega e elaborada con produtos de calidade, a súa carta amosa un xeito innovador de ofrecer as cousas de sempre. Bueno, é unha cociña tradicional. Aprendemos a base de escoitar na tela grandes maestros. Destacan na nosa casa, por exemplo, as patatas mimosas, que son as patatas que levan ovos fritos, gambas, jamón e o toque da cociñeira que lle dá. E ten moito éxito e a verdad que a cidade ven xente aquí solo por as patatas mimosas. As alquerías eran casas de campo dedicadas á labranza que mesturaban a arquitectura románica e gótica coa árabe. O autoconsumo nelas de produtos frescos e de primeira calidade inspirou o nacemento deste local no ano 1998 como unha moderna tapería. Nos viñemos na hostalería dun local de copas, entonces, vendo a demanda que había na cidade de un local de tapeo de viños, pensamos en montar unha tapería con un estilo moderno, con viño de etiqueta, con unhas tapas atractivas e modernas, tema de revoltos, por exemplo, revolto de zamburiñas, revolto de bacalao, etc. Como acompañamento non pode faltar un bo viño. Ademais dos que contan con gran sona, na alquería pódense atopar caldos menos introducidos no mercado. Que aquí se pode encontrar nesta casa viños que en outros lados non hai, porque non son viños que demande a xente. Son viños que nos gustan a nós e pensamos que temos que intentar ofrecerlos a xente para que descubran esta clase de viños. La Alquería Mudéjar ofrece algo máis alado tradicional tapeo. As súas portas están abertas a todos os que desexen gozar da súa cociña, dos seus viños e dun ambiente tranquilo e variado. A pintura vive no estudio e na alma. Con esta afirmación, o artista Luís Alcántara extrae a súa arte dun mundo interior que se fai visible nun pequeno estudio de Vigo. Os bodegóns, os retratos, as arquitecturas en acentuada perspectiva amosan a súa débeda co renacemento italiano. A min fascíname desde sempre todo o renacemento italiano, todos os pintores e a xente que forman parte un pouco desa, digamos, cabalgata, non? Eu coido que máis que unha influencia formal é unha influencia anímica, non? Unha influencia de color, unha influencia de atmósfera e de ambiente que está un pouco, vive un pouco no renacemento italiano pola comprensión do color, quizás porque os colores son un pouco recordo ou a lembranza, perdón, do color, pero acepto a influencia, unha influencia, digamos, ambiental, unha atmosférica, pero non unha influencia, digamos, nin de composición, nin siquiera de temática. Luís Alcántara é consciente de que non pode crear sen sentir esa parte espiritual que lle foi revelada na infancia. Hai unha frase de Rilke
que dice que a infancia é a patria do home, non? Entón, todo isto non tendría ningún sentido, sin valor tampouco, se non tuvese na miña vida unha abuela que foi como unha guía miña espiritual, que sempre decía unha frase que para min agardo con verdadeira delicadeza, que o mundo está dentro de ti. Eso foi un pouco definitivo para min, me fixo abondar en moitas cousas que antes nunca pude imaginar que existiran siquera. Ao longo da súa obra, as vivencias inspiraron os seus cadros máis significativos. A súa evolución foi gradual e sen sobresaltos. A miña pintura evolucionou quizás dunha forma, digamos, máis matérica que argumental, non? É dicir, co tempo aprende, son un pintor autodidacta, significa que todo o que sei o aprendín por mí mesmo. Eso leva un período de análisis e de reflexión en torno a esa dinámica, pero que basicamente a miña obra, o meu estilo non cambiou. Variaron, sí, as formas de interpretalo, basicamente de tipo pictórico, non? Máis que técnica que realmente o estilo. Fragmentadas en pequenas fornelas ou enchendo grandes habitacións, as imaxes de Luís Alcántara proceden da vida diaria. Ao través das cores vívidas e luminosas, o artista dispón a pintura en capas sucesivas. A súa excelente técnica sitúase ao servicio dunha creatividade que se alimenta tamén do extraordinario. As viaxes por Europa, especialmente Italia. Generalmente o horizonte limita moito, non? Cando máis horizontes coñezas e máis posibilidades teñas de sair e de enfrentarte a outras realidades, o teu punto de vista cambia. Eso é basicamente o que fai o conocer e viaxar e ter contacto con outras culturas. É tamén unha forma de cambiar o teu punto de vista respecto ás cousas. A obra de Luís Alcántara afástase dos estereotipos e as etiquetas. A súa persoal visión da luz e da composición dentro do cadro dan lugar a imaxes elaboradas de inspiración clásica, cribadas pola fantasía deste atípico artista vigués. Os mellores peixes e mariscos das Rías Baixas están representados na carta do restaurante Posada del Mar, situado no paseo marítimo da localidade pontevedresa do Grove. Este restaurante naceu hai máis de 4 décadas como casa de comidas. Fundouse aproximadamente no ano 58, polo que eu creo recordar. Fundouse como casa de comidas, fundaron o meu pais. Eu empecé a traballar aquí aproximadamente con 14 anos. En aquel entonces empezábase moi cedo a traballar, e despois empecé a facerme cargo xa del con 18, 19 anos, que foi cando me fixen cargo del. O local non era así, lógicamente, cando se inaugurou, era unha casa de comidas pequena con 6 mesas, pero pouco a pouco, pois, como todo negocio que intente supervivir máis de 20 anos, pois tuvo que ir facendo reformas hasta chegar a como está en estes momentos. A Posada del Mar conta con 2 comedores. O de maior tamaño ten amplos ventanais dende os cales se pode gozar dunha fermosa vista da ría. No comedor pequeno, unha antiga fotografía amosa a tradición marisqueira destas costas. A cociña da Posada del Mar artéllase en torno á sinxeleza e ás mellores materias primas. Os peixes e mariscos da ría, frescos e de excelente calidade. A elaboración clásica de pratos coñecidos permite aos comensais degustar guisos, como o mero con ameixas en salsa verde, unha das especialidades da casa. Os mariscos son elaborados simplemente, cocidos ou con algún tipo de salsa o máis simple posible, e despois os peixes son os que poden levar un poquinho máis de elaboración, facendo algún tipo de guiso clásico de sempre, como pode ser o guiso de calamares ou de rodaballo, unha merluza gallega ou un rape ou un mero con ameixas. E despois fanse algún plato de carne, como pode ser o churrasco asado ao forno,
que é a costilla de terneira asada ao forno, e despois o xarrete encebolado. E despois os postres son bastante simples, pode ser a tarta queimada ou a tarta de queixo ou as cañitas fritas. No restaurante Posada del Mar, os mariscos acabados de coller e os peixes frescos ofrécennos unha carta variada e clásica na que se coida, sobre todo, a calidade e o sabor da cociña tradicional do país. Aínda que hoxe é domingo, houbo que erguerse moi cedo para ir a Caroi. Monse, Feli, Pichi, María e Ana teñen por diante unha das tarefas máis enriquecedoras no ámbito da cultura popular: a recollida de bailes e cancións tradicionais. As recollidas deben facerse ás fins de semana, cando moitos veciños emigrados ás cidades volven á aldea. Hai que ir de porta en porta para facer contactos. A saída da misa atopan a Flora, coa que concertan unha recollida pro domingo seguinte. E algunha outra persoa, aparte dos que temos aquí, que non viñera outra vez? Que usted recorde que bailaba ou cantaba, que poida dar unha traza? No, agora esa xente. Se fora hai 2 anos, que morreron aí unhas cuantas. E logo nos chamamos durante a semana para ver se esos homes poden vir. Moi ben. E se facemos unha xuntanza bonita. Eso mismo. A ver, nos traemos empanadas, o viño e... hai moi pouca xente. Carai, os que quedan... Sí, se puede. Os membros do grupo pertencen a importantes formacións do folclore galego como Brincadeira ou Leilía, e ao longo da semana dan clases de música e baile tradicional por toda Galicia. Carlos, outro membro do grupo, ensaia en bandeira aos mozos da agrupación O Fortín da Pomba. Os bailes e cantigas recollidos transmítense así ás novas xeracións, evitando a súa perda na frágil memoria da cultura oral. O domingo seguinte, o grupo acode á cita de Caroi. A sesión de recollida será no adro da igrexa. Cunha cámara e unha gravadora, o grupo non perderá detalle para logo reproducir as pezas. As veciñas da aldea son animosas e pronto comezan a soar as pandeiretas. Unha vez superada a frialdade inicial, comezan a brotar cantigas case esquecidas e as súas historias. É un corrido. Como vai levades o corrido? Como vai levades? Agarrado? Bueno, agarrado é máis como se podía. No, agarrado, o corrido era agarrado. No, o corrido era de dúas en dúas ímonos enrollar. Bueno, pois entón, ahora volas dúas solas e despois seguís tocando todo aí nos trozar. Volan dúas, ides moi ben. E quen vai los ojos? E elas tocan, hai alguén que vai los ojos? Cando as mulleres animan a bailar, aos mozos non lles falta xeito para seguirlle os pasos, nun fermoso intercambio xeracional de axilidade e estilo. As historias. As historias íbamos á feira, comprobamos logo o papelito, porque os enviamos cantar ao céu, e despois traíamos lá. A música empezábamos e despois íbamos nela. Porque era sempre a Mariano. Iba nela, como Mariano. La puerta de la iglesia tiene que haber 2 leones para cuando vaya a misa que me respeten los hombres. O cae la tarde, a sesión trasládase ao local social de Caroi. Cando se xuntaban así para facer bailes de pandereta? Os sábados. Os sábados. Lá sempre os sábados. Os domingos cansados. Estábamos cansados de traballar. Que era do que andábamos,
A recollida segue, pero ao grupo faltalle algo. Hai dous aí, a Clina e Ramiro. Preguntade por eles. Na cantina da aldea, os homes matan o domingo botando a partida. Este é o bailador. Teño todo mulleres e non teñamos con que bailar. Oye, escustou mulleres ni comes. Non, hai mulleres moitas. Hai que están todas aí dentro. Pero que bailan. Oye, hai muller aquí. Pero que bailan ali, non bailan ali. Pero bailar como baila usted non bailan. Cústalles convencelos, pero ao cabo, algúns dos mellores bailaríns do lugar únense á sesión. Coa incorporación dos homes, a festa xa é rachada en Caroi. A uns serviulles para lembrar os vellos tempos, a outros para loitar porque eses tempos nunca morran.